Mira Lizardo, Non sei se terá el diarrea. Lizardo, Mira que cariño me leva. Mal está Lizardo. ¡Hombre, Lizardo, amigo! ¿Qué tal? ¿Cómo andamos? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo está? Estou morto. Jesús, que está morto, non será pa tanto, digo, home. Este é moi dramático. Di que está morto. Pregúntelle aquí a Lolita o que é estar morto. Mira Lolita, Tú tienes una forma de bailar que me fascina. Que raro que non baile usted hoxe. Pode ser que querer, debe estar enfermo, E se non, oye, mire, pregúntelle aquí ao meu compañero novo que teña aquí, mire pa aquí, mire. Este non se lleva día término, mire pa aquí. Dios mío, pero que... Déixese de cachondeos. Hoxe quitei o micro. Este non se lleva día término, que lle pasou? Ve. Déixese de cachondeos. Non ve que estou morrendo de verdad. Bueno, non sei exagerado, como que non vai a ser pa tanto. Vamos, a ver, que lle pasa? A ver, que síntomas ten? A ver. Pois mire, de noite non descanso nada. Xa, E polo día non podo coa alma. xa, non pode calma, pero para ir á taberna seguro que pode calma, Peso non ha de haber problema. Nada. Nada. Esta semana non fun ni un solo día de viños. Ostras, pois entonces sí que é preocupante a cousa. Bueno, de viños non, pero a que lle me foi meter un cocido ou uns callos ou eso sí, Nada. Nada. Nada, non ve que flaco estou. Non me entra nada no corpo. Levo unha semana inteira a manzanilla. Pois pódeselle conocer, a verdad que... E digo eu, na súa vida personal con Generosa hai algo de cohabitación, hai de... Chaparracha. Nin discutir siquera, miro que lle digo. Me cago na leche. Bueno, pois... Xa me está a min preocupando, Bueno, vamos a ver, desde cando está usted así máis ou menos, a ver? Levo unha semana así, polo menos. O sea, empezou o viernes, máis ou menos. Máis ou menos. Vale, bueno, pois a ver, vamos facer recapitulación. A ver, que fixo usted o viernes? A ver, dígame. Que fixo o viernes? A mañá fun pa a taberna. Xa, claro. E pois, pola tarde, volvín pa a taberna. Xa, dame, xa. E a noite, vin ao lugar como a todos os viernes. Vale, veo o lugar a noite. Bueno, Nos está enfermando a xente tamén. Algo que lle pasara raro, algo fora do normal, que sei, que non... Cando salía, cruceime co Galloso. Bueno, pero... Iba con unha pandilla de amigos del, dixo que iban tomar champaña. Tomar champaña? Que dixo tomar champaña, Galloso? Eso me dixo, el como lle sobran os cartos, fai o que quere. Non, eso tamén é certo, Dixo con que, cartos. dixo que iba a tomar champaña. Home, pois, non lle vexo moito xeito, E deu-me isto. Me cago na leche, home. Que pasou? Esa é a Cruz da Santa Compaña, home. O qué? A Cruz da Santa Compaña. Ai, Dios mío. Pero, usted non sabe que o que leva esa cruz está condenado a andar todas as noites cas ánimas polos camiños. Ai, Jesús. E o desgraciado non sabe o que lle pasa. Desgraciado sou meu. Claro, pero non se acorda, pero reconócese pola palidez. Polo cansancio. Polas ojeras. Ai, Dios mío. E claro, a única forma que ten de poder salvarse é se consigue cederlle o seu puesto a outro, entende? Ten darlle a cruz. E a única forma de que poda salvarse. Se non, acaba enfermando, morre, e sin que ninguén sepa cal foi o motivo da súa Vou tragedia. morrer. Pero bueno, nada, me non faga caso, que esos son traspalladas dos vellos dantes. Esta vez vou morrer. Non, son supersticións. Ai, Dios mío, usted cree todo. Mire, a ciencia médica pesto que recomenda moito descanso. Descanso. Usted o que necesita é de descanso. Descanso eterno. Non, coño, descanso eterno non, home. Non se poñan así. Mire, voulle recetar unhas pastillas. Vaime tomar usted estas pastillas. Mire, voulle dar aquí. Vaime tomar 3... Jesús, está mal, Madriña querida. Vaime tomar 3 pastillas destas ao día, Isto é tranquilín. Tome. Tranquilín. Tranquilín. Sí, tómeme tranquilín. Bueno, pois vou... Usted, mire, agora, usted o que ten que facer é non mirar para atrás. Pa Usted, atrás non miro. nada. Non que me vai mal o pescozo. Por eso, pues usted despreocúpese de todo, olvídese de todo e veña, que hai que tirar para diante, que desta salimos, hombre, venga, ánimo, hombre, Bueno, veña, ánimo aí. Marcho logo. Ya que veixo decaído, Ah. ben achicao. Doutor Bellino,
Usted sabe que eu confío moito en usted. Pois en usted non confío nada, pero... Non me falle. Non ten que ver, home, pero... Ai, Mire, ai. pero, mire, ei, oia, Lisardo, Que? Lisardo. Que? Home, non se olvide de me pagar a consulta, por favor. É que son 200 euros. Eu conozo de algo a usted. Como que me conoce algo a mí? sei que- Lisardo, che. Que? Fa favor. Que Deixe pasa? de fer o parvo, que o parvo faino bastante ben, Que? Home, por favor, págame a consulta, que isto xa parece que é un cachondeo todos os días igual, a que sí? É que... Bueno, pois... Home, que dicille aí algo, é que isto non é Voulle normal. pagar logo, xa que vou morrer, non quero Home, quedar... pois por favor, home, se morre polo menos cobrar algo, é que senón, Dios mío. Sujéteme aí. Que que calle puedo- iso? Voy a la carteira. Xa me noto, mellor, doutor Bellín. Estou canto dixo que era. Ela está xente. Pero, pa onde vai? Ei! Bueno, manda carallo. Pa un día que lle quero pagar, marche. Que non che dé a cruz, Trise, que non che dé a cruz. Otra vez. Que non che dé a... Mira, Vaya esto no me bien, gusta nada, vaya ¿eh? bien, doctor. Vaya bien, doctor Bellino. Pasen. Luego vengo la Santa Champaña, Santa champaña. Ale, Lisardo, Ale. Ibrachi. Estou moito mellor. Ibrachi. Parece que foi Dios. Pasou a mí contigo a pasada semana. Sí, a ti hai te arreglar, eu. Hasta logo, Lisardo. Dios. Hasta luego, niños.